Bo día. Bueno, moitísimas grazas a outra comparecencia dunha rolda de prensa posterior á Xunta de Goberno. E hoxe, como case todos os venres do ano, salvo aqueles que cambiamos a data de celebración da Xunta de Goberno, pois estou aquí para falarvos dos proxectos e dos recursos impulsados pola Diputación de Pontevedra para facer que esta provincia siga indo a máis. Nesta Xunta de Goberno que vimos de celebrar, mobilizamos 5,6 millóns de euros en materia de investimentos en concellos, xuventude, turismo, benestar social, infraestructuras deportivas, cultura e acción comunitaria. O detalle: 130.000 euros para instalacións de aerotermia no Concello das Neves, outros 130.000 para a mobilidade internacional de estudiantes de FP, 150.000 euros para promocionar a provincia en feiras de turismo o ano que ven, preto de 150.000 euros para o programa Provincia Activa 2025, 220.000 para o programa Mais Benestar 2025, 430.000 para melloras en infraestructuras dos concellos de Ponteareas e Marín, 980.000 para obras de mellora de mobilidade peonil na EP 2203 de Baiona, 1 millón de euros para o programa Culturea 2025 e 2,4 millóns de euros para seguir apoiando o movemento veciñal a través de 3 plans. 100.000 para un novo programa, máis Novacua, 1.150.000 euros para o Plan de Acción Comunitaria 2025 e outro 1.150.000 euros para unha nova edición do Mais Aqua. E comenzamos facendo por investimentos en concellos, porque vimos de aprobar a contratación das obras para o aproveitamento da enerxía aerotérmica en edificios municipais no Concello das Neves por importe de 130.000 euros. Como recordaredes, porque xa vos falei en algún momento desta actuación, trátase dun proxecto que conta cunha axuda de 50.000 euros do IDAE para o que a Diputación vai achegar 75.000 euros. Vai a poñer a parte que lle correspondía inicialmente á Diputación, máis a que lle correspondía ao Concello das Neves a través do plan Mais Provincia. E con estes recursos imos a mellorar a eficiencia enerxética da Casa da Cultura e do Centro Cultural da Vila con instalacións de aerotermia sostible, o que vai a permitir un importante aforro de enerxía. E pasamos agora para falar de xuventude, concretamente do proxecto Erasmus Plus 2023, porque hoxe aprobamos destinar 130.000 euros para que 22 alumnos de FP realicen prácticas no estranxeiro no marco deste programa. En concreto, son alumnos de centros educativos situados nos concellos de As Neves, Cambados, Gondomar, Marín, Pontevedra, O Porriño, Redondela, Salvaterra de Miño e Sanxenxo. Van a completar a súa formación durante 4 ou 5 meses en países como Malta, Portugal, Italia, Finlandia, República Checa e Croacia, e aquí vamos a destinar axudas que van desde os 4.500 euros ata preto dos 8.000 euros, en función da estancia e tamén do país de destino. E unha formación, un programa que está a ter moitísimo éxito. E continuamos. Agora pasamos á promoción turística da provincia, porque acabamos de aprobar destinar 150.000 euros para participar en feiras e certames con espazo propio durante o 2025. Concretamente, aquí o obxectivo é avanzar na difusión dos produtos, das experiencias, dos recursos que temos nesta provincia extraordinaria, potenciar a provincia como destino e tamén servir de canle de intermediación para favorecer o que son as relacións comerciais dos profesionais do turismo. En resumo, que no ano 2025 vamos a levar o nome da provincia por todo España, con presenza nas feiras de Madrid e Barcelona, e tamén aquí en Galicia, que a presenza en Santiago, en Ourense. E isto sen contar a Fitur, porque, como o ano pasado, ali volveremos a estar, ademais cunha campaña sorprendente que vos presentaremos nas seguintes semanas. E avanzamos. Agora abrimos páxina en materia de benestar social, porque aprobamos as bases de 2 programas para o 2025.
Provincia activa e máis benestar, aos que destinamos un orzamento total de 370.000 euros. Imos por partes. O programa Provincia Activa, que conta cun orzamento de 150.000 euros, oferta a obradoiros para favorecer o envellecemento activo da cidadanía. En concreto, vai a permitir que se leven a cabo 130 obradoiros de entidades sen ánimo de lucro de persoas maiores, xubiladas e pensionistas que poderán solicitar algunha das actividades ofertadas nun catálogo que oferta temáticas relacionadas coa natureza, co deporte, coa saúde, coa cultura e as competencias dixitais. En total, van a poder disfrutar deste programa ata 3.000 persoas de máis de 50 anos e todas elas, lóxicamente, da provincia de Pontevedra. E, ademais do programa Provincia Activa, hoxe tamén aprobamos as bases do Máis Benestar 2025, o programa de termalismo social ao que destinaremos algo máis de 220.000 euros. E, como saben, trátase dun programa para facilitar o acceso ao turismo de saúde ás persoas maiores que ofrece estancias que van de 6 días e 5 noites nun hotel con balneario, talaso, spa ou instalacións similares da provincia para un total de 2.127 persoas maiores de 55 anos empadroadas na provincia. Ou tamén aqueles menores que conten cunha discapacidade superior ao 65%, sexan pensionistas ou teñan acreditado un respiro familiar. En este momento estamos a contar con un total de 55 concellos colaboradores, aqueles que axudan na tramitación da solicitude destas axudas, pero isto non se trata dun rexistro pechado. Está aberto continuamente e, de feito, recentemente se incorporou o Concello de Ponteareas e, polo que soupemos polos medios de comunicación, grazas a unha iniciativa do Partido Popular de Bueu, unha moción que foi aprobada por unanimidade, pois próximamente este Concello se incorporará. En resumo, que seguimos con programas co Provincia Activa máis Benestar 2025, sumando recursos para fomentar o envellecemento activo e tamén para aumentar a calidade de vida das persoas maiores da provincia. E falando ahora dunha mellor calidade de vida, abrimos capítulo, outra xunta de goberno máis, no apartado de deportes. En concreto, en recursos que destinamos ao abeiro do segundo plan extraordinario de infraestructuras deportivas, porque hoxe aprobamos axudas por valor de 260.000 euros para Ponteareas e Marín. Deste xeito, o Concello de Ponteareas vai a recibir preto de 200.000 euros para executar a segunda fase das obras do campo de fútbol de San Mateo, e no caso do Concello de Marín, 65.000 euros, que vai a destinar para as obras de instalación da climatización no local situado sobre o recinto da piscina municipal. Un plan de infraestructuras deportivas que conta con 8 millóns de euros, o doble que o ano pasado, e que vai permitir seguir mellorando e modernizando as infraestructuras deportivas da provincia como nunca antes se fixera. E agora vamos ás estradas provinciais, porque aprobamos o convenio de colaboración co Concello de Baiona para a mellora da mobilidade peonil da estrada provincial EP 2203 Baredo-Baiona-Loureza, cun orzamento de 980.000 euros. E deste orzamento, o 80% o pon a Diputación de Pontevedra, é dicir, 790.000 euros, e o restante, en torno a 250.000 euros, o Concello de Baiona, onde tamén el se vai a facer cargo das expropiacións. E actuaremos nun tramo aproximadamente de 1 kilómetro, e ali o que se vai a executar unha zona de convivencia entre o tráfico peonil e motorizado na parte inicial, e logo, pois xa no resto, unha senda peonil, ademais de facer unha renovación do pavimento e da rede de poliais. Seguimos desta maneira mellorando as estradas provinciais e dándolle unha maior seguridade viaria aos peóns e aos vehículos que circulan polas mesmas. E agora pasamos á cultura, porque hoxe demos luz verde ás bases do programa Cultura, dotado con 1 millón de euros, co que
Asociacións e agrupacións en ánimo de lucro e entidades locais menores poderán solicitar actuacións de grupos e artistas da provincia para o vindeiro ano. Deste xeito, poñemos xa a disposición das entidades na páxina web www.depo.gal/culturea un catálogo de grupos de música, teatro, danza e outras modalidades artísticas da provincia con máis de 1.300 artistas de diferentes disciplinas artísticas. Cada entidade poderá solicitar unha actuación do catálogo e a Diputación vai a retribuir aos grupos con axudas que van desde os 200 aos 800 euros, segundo a categoría a que pertenzan, e logo, pois, pola súa banda, a entidade farase cargo do caché. E para que vos fagades unha idea, este ano, no Culturea, espallou máis de 3.500 actuacións por toda a provincia, chegando a todos os recunchos, que é un dos obxectivos que estamos a perseguir. E remato xa, e fago cun tema vital para o desenvolvemento da provincia, acción comunitaria. Xa lles adiantei nun encontro que tivemos este mércores no Pazo Provincial, o incremento que vai haber de cara ao orzamento do 2025 dun 20% do consignado con respecto ao consignado inicialmente o ano pasado. Vou pasar ao detalle, porque hoxe aprobamos Novacua, un novo programa, un novo plan que vamos a estrear no 2025, estará dotado con 100.000 euros para legalizar as traídas de augas veciñais. Trátase dun programa co que queremos contribuir á mellora de calidade de vida local e a satisfacer as necesidades básicas da poboación. E aquí as comunidades van a poder recibir achegas que van desde os 2.000 ata os 6.000 euros para, como dixen, legalizar as traídas veciñais e tamén sufragar os custos de legalización que conlevan estes trámites. Entre as actuacións subvencionables, pois vaise incluir a redacción do proxecto, a realización de analítica, traballos de topografía ou os traballos de xestión e tramitación das axudas e tamén das tasas. Segundo, aprobamos unha nova edición do Mais Aqua, dotada con 150.000 euros máis que o ano pasado, en total 1.150.000 euros. É un plan que vai destinar ás comunidades de usuarios de augas axudas que van desde os 6.000 ata os 10.000 euros. Para que? Pois para mellorar, reformar ou reparar as infraestructuras e instalacións de auga comunitarias, para realizar actualizacións de digitalización, sostibilidade e eficiencia enerxética das instalacións que impliquen unha mellora da auga, mellorar os sistemas de tratamento, así como tamén impulsar a calidade de auga, legalizar novas concesións ou renovar as existentes e mellorar as captacións e as infraestructuras de almacenamento de auga. E, por último, demos tamén luz verde a unha nova edición do Plan Provincia Comunitaria, dotado igual que o Plan Mais Agua, con 150.000 euros que o ano pasado, en total 1.150.000 euros. E aquí, como vos dicía, o pasado mércores fixemos entrega das achegas deste ano 2024, onde se beneficiaron 170 entidades pertencentes a 44 concellos da provincia, e de cara ao ano 2025 vanse poder beneficiar de axudas de entre os 6.000 e 10.000 euros, e coas que van a poder executar obras de acondicionamento, reforma ou ampliación dos locais sociais, todo o que ten que ver cas obras das infraestructuras nas que desenvolvan as súas actividades ou tamén os espazos que vayan a destinar para realizar esos fins. E, por suposto, a adquisición de material informático ou novos equipamentos, mobiliario, dispositivos acústicos ou audiovisuais. En resumo, falamos de 3 plans que supoñen un maior orzamento para o ano 2025, un 20% máis que o consignado inicialmente o ano pasado, 3 plans que chegarán a máis beneficiados desde o momento en que se aumenta a contía,
3 plans que suporán máis axudas, porque aquí incluímos as das legalizacións de augas que van entre 2.000 e 3.000 euros e, ademais, 600 euros para gastos da xestión das axudas, porque somos conscientes de que moitas veces a tramitación por parte das comunidades de usuarios de augas é complicada e recurren a xestorías e queremos subvencionar ese gasto. E 3 plans que vai a contar con trámites máis simplificados, memorias máis simples, formularios optimizados, e aquí trátase de reducir ao máximo o papeleo. E 3 plans que abrimos o prazo o día seguinte á publicación no Boletín Oficial da provincia, que será en breve e rematará a mediado dos meses de marzo, incrementando en máis de 15 días con respecto ao 2024. Así que continuamos saldando unha débeda histórica cas asociacións, co movimento veciñal desta provincia, porque viñamos de 8 anos onde estaban abandonados. Vamos a continuar avanzando da man para construir unha provincia con moito máis futuro, chea de oportunidades e de moita prosperidade para todos. E remato, e quero facelo falando de Vigo. Como saben, este mércores estivemos acompañado, eu e acompañado da vicepresidente e os deputados Alejandro, Sandra Jesús Vázquez Almuiña, facendo balance da xestión da Diputación neste ano en Vigo e na súa contorna, e ali só en obras, actuacións e infraestructuras investimos 55 millóns de euros, dos cales 30 millóns corresponden á cidade de Vigo. Falamos da nova grada de gol, a adquisición do Cine Fraga, os 6,2 millóns de euros que rescatamos que se ían a perder e que vai a conlevar mellora de infraestructuras na cidade de Vigo. Todo un torrente de actuacións capitaneados pola vicepresidenta Luisa Sánchez e que sitúan este goberno como máis comprometido ca cidade de Vigo. Pois ben, isto non é algo que o diga eu. Celebro comprobar como o propio alcalde onte recoñecía abertamente ese compromiso da Diputación, onde decía que estaba cumplindo con Vigo. Textualmente decía que eu recoñezo que o están cumplindo. Pois ben, nós temos claro que xa non se discute que investimos, xa que é unha realidade e salta á vista de todos. E non é a primeira vez que se nos di en Vigo que a alfombra vermella, se facemos investimentos e nós queremos seguir camiñando nesa alfombra vermella, e eu estou convencido de que o Concello tamén quere seguir apostando por esa liña de colaboración, que xa deu os seus froitos, ca nova grada de gol, unha remodelación do estadio de Balaídos que xa se comenzou con aportacións da Diputación no ano 2015, sendo presidente Rafael Louzán, e tamén co rescate dos 6,2 millóns de euros para Vigo que se ían a perder. E agora toca falar de outro paso adiante que beneficia a cidade de Vigo por importe de máis de 6 millóns de euros. Estamos a referirnos ao novo convenio de colaboración coa cidade de Vigo, o correspondente ao ano 2024, porque o 80% dos recursos van a proceder da Diputación. Desos máis de 6 millóns en proxectos, repito, o 80% van a ser recursos da Diputación e van a permitir executar, porque destinamos para elos contías exactas. 3,2 millóns de euros para o macroparque de xogos da finca Matías. 1,3 para a humanización de Clara Campoamor. 820.000 euros para a reparación do muro de contención e o talude do campo de fútbol onde xoga o Sárdoma e o Moledo. 286.000 euros para o complexo deportivo das Travesas e 513.000 para o Parque Nelson Mandela. Repito, máis de 6 millóns de euros e o 80% son fondos da Diputación. E, por tanto, tendo en conta a envergadura destes grandes proxectos, destes grandes investimentos e despois de conversas entre as partes, escenificaremos este acordo co Concello de Vigo cunha asinatura pública o próximo 23 de decembro. Trátase de que asinalo antes de que remate o ano e como tamén xa fixemos o 20 de setembro. E eu teño que dicir que
os acordos, os investimentos, as obras feitas en realidade, isto é o que quere ver a xente. Isto é o que quere ver a xente e polo que a nos respecta, xa máis vamos a utilizar un investimento para facer confrontación. Eu estou convencido que o día 23 todos, Concello e Diputación, volveremos a demostrarlo. Por miña parte, máis nada, moitas grazas e quedo aberto a calquera pregunta que teñan a ben realizar. Muchas gracias. Teñan vostedes un buen viernes. Cando é o sorteo da lotería? O próximo domingo. Este domingo non, o seguinte. É o 22. Sí, antes de firmar conmigo, mira. Tu collo a lotería, Vigo, Sabedes que ese día a min tocou unha lotería, un tema personal.